Aquí comeza Afiando a Agulla. Boa noite, señoras e señores, son as 10 menos 10 da noite aquí no Afiando a Agulla, un programa que seguides a través de NosTV na TDT de www.irmandade.tv. Xa é martes, Sara, contanos en que vai consistir o programa de hoxe. Pois hoxe, como non, toca volver falar de Grecia, que solicitou ese terceiro rescate. Contarán na mesa cales foron eses requerimentos que tiveron que cumplir para solicitalo. Tamén falaremos desa Marea Galega, porque xa hai plataforma cidadá que pide a súa formación. Contaránnos tamén na mesa como vai ser isto. Falaremos do parece que xa o caso de Besteiro, o líder dos socialistas galegos non atravesa o seu mellor momento tras a súa imputación. E tamén falaremos de Feijóo, que dixo, aínda que despois matizou, que Mariano Rajoy o tentara para dar o salto á política nacional. Moitas gracias, Sara. Pois para comentarlo e analizarlo está con nós Adrián Dios. Boas noites, Adrián. Que tal? Boas noites. David Lombao, boas noites. Hola, que tal, moi boas. Incorpórase novidade, Diego Gabo, boas noites. Boa noite, un placer. Benvido. Gracias. E para completar a mesa, Marilar Alexandre. Boas noites, Marilar. Boa noite. Bueno, antes de comezar o primeiro tema de hoxe, a cuestión grega, Sara, sei que andiveches por Carballo, nese seminario organizado pola CTNL e a Universidade da Coruña, traballando en lingua. Que pasou por ali? Cada ano a Universidade da Coruña e a Coordinadora de Traballadores pola Normalización da Lingua organizan en Carballo un seminario sobre un aspecto concreto da lingua. Este ano tocou a mocidade. Daquela, eu achegueime ata ali a compartir o material audiovisual que desde Irmandade TV recadamos para esa maratón polo galego, onde os mozos iban expoñendo todas as súas inquedanzas arredor da lingua. As conclusións que tiramos ali foi que os mozos non falan galego porque non saiban da situación na que se atopa a súa lingua, que sí que o saben. Pasa por outras cuestións como que aínda quedan prexuicios sobre a lingua, pero sobre todo que non atopan espazos para poder falar o seu idioma. Con todos os mestres e dinamizadores que se achegaron ás charlas, compartimos, eu, neste caso, en nome de todo o equipo, pero todo o equipo de Irmandade TV, toda esta información. Moitas gracias, Sara, sempre nos representas e ben representada. Bueno, imos con Grecia e xa coa nosa mesa de hoxe, porque hoxe pediu o terceiro rescate ao goberno grego despois dese resultado no referéndum do domingo, solicita 50.000 millóns de euros, aceptaría, segundo as fontes consultadas, 3 anos de tutela da Unión Europea, unha reforma fiscal e das pensións e tamén sen reestructurar a débeda. Isto hai que collelo con certa cautela porque está vendo moitos rumores, pero en principio estáse falando destas condicións. Os bancos que en principio abrirían mañán non van a abrir hasta o luns, mantense o corralito hasta o luns, e a Comisión Europea, os xefes de Estado e Goberno reúnense este domingo, danlle un ultimátum ao goberno de Cipras, Diego. Bueno, pois a verdade é que o que estamos a vivir con Grecia podría perfectamente ser un guión dunha película de verán, non? A verdade é que, coa seriedade que isto conleva, estamos a vivir diferentes cambios de decisións, de opinións dentro do goberno, neste caso de Grecia, do señor Tsipras, e tamén dentro da Unión Europea. Isto é un tira da flosa. Eu penso que, bueno, pois que Tsipras conseguiu o que el en principio quería, que era convocar ese referéndum, por certo, que, bueno, pois que al final celebrouse con as preguntas desactualizadas, pero todo o mundo sabía o que estaba a votar. Finalmente era si realmente os gregos aceptaban someterse ás condicións que a Unión Europea impoñía para seguir financiando a débeda grega do país grego, e ao final, bueno, pois houve un claro resultado a favor, neste caso, das pretensións que ten o goberno grego, pero despois, unha vez que se aproba, neste caso, o referéndum, que sae ou non, pois non quedou máis remedio que ir a volver á realidade. A realidade é que, obviamente, a Unión Europea, os países de membros que van a dotar desa dotación económica ao país heleno, pois obviamente queren unhas garantías para poder, digamos, seguir financiando a débeda grega, non? E agora o que estamos a vivir pois é a segunda etapa no que, despois do referéndum, pois Tsipras non lle quedou máis remedio que, bueno, pois que ir a, digamos, a Unión Europea con outro estado de ánimo e con outras pretensións moito máis livianas, que ao final é o que todos esperábamos nun primeiro momento. O sea, que a conclusión que sacamos é que isto se poido haber arranxado moito antes do que está a pasar. David.
Eu creo que Tsipras está negociando, polo que sabemos, non? Primeiro de nada, non me atrevo a falar con rotundidade. Estes días parece que todo o mundo é experto en política internacional, eu non, nin tampouco son economista, falarnos Adrián con máis propiedade diso. Entón, con todas as cautelas e en clave política, creo que é do que se trata isto ao final, non? Isto ao final, dixo outro, os cartos non existen, pois neste caso eu creo que os cartos tampouco non existen e estamos falando de política. Nese sentido, pois, Alexis Tsipras, o seu goberno, está máis cargado de forza política que hai unha semana, porque agora chega ali e pois, eu teño toda a forza que me dá un triunfo no referendo, aínda que ese referendo implique que o pobo lle dixo non acepte o que che está exixindo a Troika, bueno, ahora, as institucións, non se pode dicir Troika, pois as institucións europeas, e que parece, con todas as cautelas tamén, que agora pois que vai aceptar pois algún tipo de recorte en pensións e todo isto semella tamén que sin reestructurar a débeda que é o gran cabalo de batalla. Eu creo que ao final o que estamos falando aquí dunha gran batalla política que se abre a porta a flexibilizar as condicións, haberá pois máis estados que digan que hai de lo mío, non? É dicir, pois hoxe mesmo pola mañá, creo onte creo que era Portugal, pero sobre todo outros que xa o pasaron peor, Chipre, Malta, que dicen, bueno, que eu lle tiven que ir ás contas dos meus cidadáns do banco para pagar o que vostede me pedía, por que agora o fai? Pero eu creo que tamén é certo que cabería pois pedir que se impuxese o realismo tamén por parte das institucións europeas, por parte da Troika, non? É dicir, se a débeda grega é impagable, pois haberá que empezar por aí. E haberá que empezar pola reestructuración. Agora, tamén vemos que o goberno grego, ata onde sabemos, insisto, pois parece que está flexibilizando as súas posturas para empezar, por exemplo, coa saída de Varoufakis, non? Oxe, pois, había medios internacionais que aclaraban un pouco máis a que se refería iso de facilitar o acordo e era que el non estaba disposto a aceptar o que agora se pide, que el, digamos, apostaba por seguir forzando a máquina, mesmo por forzar a saída do euro. O señor Tsipras di que el, pois non é a súa postura sair do euro. E eu creo que ao final tamén estamos falando de solidaridade europea, non? E de si o proxecto da Unión Europea que tantas veces se nos dís, a Europa Social e demais, ao final, pois, é que lles perdoamos moitos cartos aos bancos, non? E tampouco quero entrar no simplismo de que salvamos os bancos, non, efectivamente, salvamos os bancos porque senón o edificio viñas abaixo, eso, vale, podemos estar todos de acordo, pero o certo é que aquí perdemos 8.000 millóns de euros para salvar o que quedou das caixas galegas. Perdimos moitísimos cartos en Bankia, etc. 30 e pico mil millóns. Bueno, pois entón, estamos falando dunhas magnitudes nas que si se quere, pódese, o tema é claro. E xa remato, tamén eu creo que, como falamos de política, tamén cabería apelar a sensatez, eu supoño que depois falamos diso, por parte dos gobernos en xeral e por parte do goberno de España, que é o que nos toca máis cerca, porque as cousas que levamos coitadas nas últimas, non digo máis 24 horas, parecenme, falaba Diego, creo que con moita sensatez, de que fai falta seriedade, e pues, compre pedir seriedade tamén ao goberno de España. Imos con Marilar e despois co Adrián, que temos unha chamada co profesor Bastos, despois tamén con Gonzalo Rodríguez. De acordo con David, creo que é unha cuestión política e ademais que cando falan os expertos como Stiglitz, que é Premio Nobel de Economía, e di que a débeda grega é impagable e di efectivamente que hai que negociar, pois eu creo que hai outras cousas, o sea, que se votan en contra, que é simplemente porque o que se quere pois é dobregar a un goberno de esquerdas que está dando un exemplo e unha esperanza a países, aos outros países. Falámoslo claramente, non? A ver se podemos negociar con outro goberno a partir da semana que ven, decíase claramente. A ver, Adrián, ti que es economista, débeda pagar, todos os estados nestes momentos non poden pagar a súa débeda ao vencemento, teñen que acudir ao mercado, emitir novos bonos para pagar. Quería comezar con, eu estou moi de acordo con algo que decía Diego, que a Unión Europea impoñía determinadas medidas a Grecia e Grecia votou que non acepta imposicións da inxerencia exterior. Eu creo que esa é unha primeira idea que é importante. A Unión Europea estaba querendo impoñer algo e o pobo grego puido democráticamente decir que non estaba disposta a iso. E a que non estaba disposto? Pois o pobo grego decidiu democráticamente que non está disposto a que a súa débeda siga crecendo hasta o infinito, porque eu creo que tedes toda a razón cando falades de que a débeda grega é impagable e polo tanto, e como nos ensinaron todos os múltiples exemplos históricos, esa débeda, claro, é dicir, calquera débeda nestes momentos, eu creo que calquera débeda de algún estado do sur simplemente hai que seguir renegociando ata o infinito, non? Entón, nese sentido, hoxe en día a única proposta económica racional é ou seguir así hasta o infinito, hasta que non queden gregos ou gregas,
unha renegociación da débeda, unha quita da débeda ou unha mora da débeda. E iso é basicamente o que está dicindo o goberno grego. Pero isto leva pasando así ao longo da historia. A pedra de Rosetta, que todo o mundo sabemos que existe, pero ninguén sabe o que di, fala de precisamente de que hai unha condonación da débeda. Si naquela altura xa había condonacións da débeda, pois non nos debe parecer tan dramático que no ano 2015 se condone parte dunha débeda que, por certo, que ademais é unha débeda que se deu para financiar a banca alemana. É dicir, eran os bancos alemáns que gastaran por riba das súas posibilidades e agora é o goberno, ao pobo grego, ao que se lle imputa esa responsabilidade. De feito, os datos amosan que aproximadamente o 90% dos cartos que se reciben do rescate en Grecia van directamente a pagar débeda. É dicir, que os gregos non están disfrutando deso, non é que os gregos estén dilapidando recursos que lle ofrece o exterior, non, é que os gregos simplemente son un intermediario entre organismos públicos e banca privada, e así estamos nun ciclo ata o infinito onde os gregos non ven un peso. Brevemente, Diego, sobre esta proposta de Adrián. Eu entendo que cando o goberno, neste caso a Unión Europea, concede ao país heleno unha gran cantidade de cartos que veñen e proceden de todos os países da Unión Europea, entendo que é normal que se lle exisa, falo de exixir, unha serie de sextos, e sextos van a través de reformas que se teñen que adoptar no país heleno, no país grego. Eu creo que é normal, falabades antes de Portugal, España, Portugal e Italia, é normal, é normal, nós, como cidadáns, como españoles, como galegos, tivemos que sufrir estes durante 4 anos uns recortes, neste caso o goberno español, e o digo así claramente, durísimos, que padecimos todos, e nós somos os que pagamos a crise, e gracias a iso agora empezamos a ver un pouco a recuperación económica, e todos estamos de acordo que aínda hai moitas cousas que teñen que mellorar, como a precariedade laboral, etc., etc., pero sí estamos a percibir que a economía empeza a circular, que, sabes, empezamos a ir... Sí. Un momento, Adrián, porque xa temos o profesor Bastos do outro lado. Remato en 10 segundos. 10 segundos imos con Bastos. Concludo, a mí me parece absolutamente normal que a Unión Europea en este caso lle exisa unha serie de sextos que anteriormente o goberno de Chipras non quería levar a cabo e agora non queda máis remedio para poder, digamos, poder seguir financiándose e ao mesmo tempo demostrar que eles tamén van a tomar as decisións acordes para poder baixar a súa débeda, que non siga acrecentándose. Ben, imos ahora sí falar co profesor Miguel Anxo Bastos Boubeta. Boas noites, profesor. Boas noites, profesor. Boas noites, me escutas? Ahora sí, ahora te escoitote perfectamente. Vale. Estamos abordando o tema grego, Miguel Anxo. Como avalías ti que Grecia agora presente ou se mostre disposta a aceptar un terceiro rescate? No, o terceiro rescate polo que vin. Primeiro, o plan que plantexaron, o proxecto que plantexaron ainda está sin concretar, pero polo que están dicindo, fala de recortar as pensións, e iso é unha línea vermella, é dicir, tanto escándalo, tanta cousa para acabar aceitando unha cousa casi máis dura co que antes rexeitaron. Non acabo de ver moi ben a lógica deste tipo de cousas, salvo que fora unha lógica de política interna. Crees que vai aceptar, estamos ante a última semana, este domingo se aceptará, haberá acordo, ou crees que seguiremos prolongando con rumores continuamente de que xa está a punto, pero nunca chega? A experiencia di que levamos a moitas datas finais e que a partir de aquí unha data límite non se pode pasar, e xa pasaron varias. A ver, agora cambia unha cousa, agora hai que renegociar un acordo novo. Ahora están negociando con Medi, xa non valen estes acordos que se facían antes que se podían prorrogar. Ahora hai un acordo novo, un acordo que ten que ser aprobado, supoño que tendrá que ser aceptado inmediatamente, supoño que se acepte inmediatamente o Banco Central Europeo abrirá de novo a línea de liquidez, pero o acordo novo ten que pasar por os parlamentos. Probablemente sea máis duro co que non aceptaron hasta ahora. Creo que o problema é que acepte, porque a alternativa para os gregos é moi dura. Non creo que o povo grego aceptaron por moito que votaron outro día, aceptar as consecuencias do que lles pode pasar se non aceptan este acordo. Crees que pode aumentar a presión sobre os estados máis endebedados de Europa, caso de Portugal, caso de Italia, de España, de Irlanda, no caso de que se prolongue a cuestión grega, tendo en conta de que, bueno, a débeda, pois no caso de Portugal é 150% do PIB, España o 100%, etcétera, etcétera. Italia 120 e pico, é dicir, non é só eso. Hai dúas presións, aquí pode haber dous problemas. Un, que os estados que están agora endebedados, que están cumplindo, que están sujetos a programas de rescate, pois que empecen tamén a relaxar as condicións, incluído o Estado español, as condicións do crédito, e dos que
que o feito de aceptar as condicións gregas tal cual las plantea Tsipras, pues que lle dé aire a partidos tipo Podemos que poden ver isto como un éxito, non? Entonces eu creo que as medidas que van a apoiar van ser máis duras e que os países centrais da Unión Europea van ter que ver os gregos como derrotados. Si non se explica. Pois moitas gracias, profesor, pola túa opinión. Vamos a seguir debatindo cos elementos que acabas de introducir. Gracias. Veña, boa noite. Chao, chao. David. O profesor Bastos daba no albo con isto último que dicía. El comezaba falando de se o referendo fora unha cuestión de política interna, que eu creo que en parte tamén, e agora ao final eu creo que daba no albo. É unha cuestión de política interna. Os estados centrais e outros, como por exemplo España, non se poden permitir agora que o goberno grego non apareza como derrotado. E vímolo hoxe, por exemplo, coas refinadas metáforas do ministro de Exteriores dicindo que isto era como unha comunidade de veciños e que si el del cuarto non paga non sei que, ou o señor González Pons que lle decía hoxe a primeiro ministro na Eurocámara que ha hecho usted con el dinero de los jubilados españoles. É dicir, pois eu alegro-me moito, por exemplo, que o discurso de Diego sexa nunha clave completamente diferente, pero creo que estamos falando de algo suficientemente serio como para non xogar a un regate curtísimo, que ao final trátase do que decía Bastos, non se pode permitir, o goberno español e outros non se poden permitir que se vexa que unha formación como Syriza, os radicales, etc., que ao final forzan a máquina, conseguen unha solución mellor ou menos mala, se se quere, e que poden ao final conseguir unha reestructuración da débeda, eso que supostamente era imposible conseguir, ou que poden sair máis ou menos airosos sin que o seu povo se lle bote encima, ou sobre todo sin que o goberno caia 6 meses despois de ser elixido. Entón, eu creo que ao final estamos en esa batalla agora mesmo e estamos a escasísimos meses nunhas eleccións xerais. Tamén eu creo que compre poñer sobre a mesa a reflexión de en que mans está a Unión Europea, si pesa máis o benestar do pobo grego, a estabilidade financeira do continente ou que gane Podemos. Habería que plantealo tamén iso, non? Porque creo que me parece que si ese é o cálculo, pareceme gravísimo, gravísimo. E o que hoxe vimos en Estrasburgo non é nada tranquilizador, sinceramente. Marilar, Diego. Sí, eu creo que volvemos a que é unha historia política e eu só, quería lembrar que os recortes non foron recortes para todos, non? Porque hai xente que se seguiu subindo os soldos e hai xente que seguiu utilizando tarxetas Black e todo isto, non? Entón, precisamente, os recortes aquí e en Grecia caeron sobre determinada xente. Soubemos hai poucos días que as empresas do IBEX e todo isto aumentaron os seus beneficios, igual que os bancos. Entón, eu creo que é outro tipo de xogo do que estamos falando. Hai reformas das que se están propoñendo facer agora, non lin exactamente todo o contido, nin sei se hai cousas como as pensións que se fixeron públicas, pero as pensións en Grecia, eu creo que tamén Syriza está de acordo que hai que facer unha reforma de tipo estructural, que é reducir a idade media de xubilación. Hai xente que se está xubilando, creo que a idade media é 52 anos, se non me equivoco. 54, entón... É máis baixa de Europa. Exactamente, entón está claro que iso hai que reformalo. O que non pode ser é que unha xente que xa se lle quitou o 48% das pensións, segundo a proposta esta última, digamos, a da Unión Europea, era quitar 150 euros máis. Entón, é que realmente alguén pensa que se poden vivir con 200 euros. Varias cuestións. En primeiro lugar, é que partimos dunha falacia se pensamos que o rescate grego foi para os gregos e para as gregas, porque non foi así, foi para a banca alemana. Ese é o primeiro elemento que hai que ter moi claro. Cando se establece un rescate financeiro aos países do sur de Europa, que hubo varios, sempre foi para darlles os cartos á banca que estaba profundamente endebetada para que non colapsara o sistema financeiro, porque o sistema financeiro viña de facer falcatruadas. Esa era a realidade, esa é a primeira cuestión. A segunda, e eu concordo moito co profesor Bastos e co que comentaba tamén David, é precisamente en que nestes momentos quen dirixe a Unión Europea non pode permitirse que un goberno diga que hai alternativas e que son alternativas viables. De feito, o caso de Chipre era paradigmático. En Chipre incluso dixeron que non iban a asegurar os depósitos bancarios, é dicir, que a xente podía quedar sin os seus cartos que tiñan aforrados. Non, hasta ese punto se chegou e o goberno chipriota, sendo un país pequeno, por certo, gobernado polo Partido Comunista durante 4 anos, aí fai 5 ou 6 anos,
non foi capaz de presentar unha alternativa porque é un país moi pequeno que depende tamén moito do exterior. Pero nestes momentos Grecia sí está dando esa batalla e a Unión Europea non se pode permitir que pase eso. E xa dúas cuestións moi breves. En primeiro lugar, falamos da débeda pública como se fora un gran drama que España estea endebedada ao 100% do seu PIB, que é un problema. Antes da crise estábamos no 60%. Pero que a débeda privada supera o 300% do PIB. Ese, o sea, si falamos de débeda, falemos de débeda privada. Das empresas, das familias. Claro, e falemos, e sobre todo do sistema inmobiliario no caso do Estado español. Por que non falamos dos investimentos que fixo a banca, as finanzas e as grandes empresas especulativas e os fondos no sistema inmobiliario, que o único que fixeron foi unha burbulla inmobiliaria que chegou a que a débeda privada supere o 300% do PIB? Por que estamos tan estresados polo 100% da débeda do PIB pública e non do 300% da débeda privada? E por último, claro, subíranse aos 52 anos os gregos, son uns vagos. Cal é o país de Europa que ten máis horas traballadas por traballador? Non é Alemania. Dende logo, Alemania é das que está máis atrás. No fondo son os países do sur de Europa que nes teñen máis horas traballadas por traballador. Entre eles, España. Por certo, dentro de España, onde hai máis horas traballadas por traballador? En Galiza. Que curioso. O que demostra, é máis productividade por outra parte, o que demostra que hai unha situación de subsidiariedade e onde quen máis o sufre sempre son os mesmos. E este exemplo é moi curioso porque se ve como España está peor que Europa e Galiza está peor que España. Polo tanto, tamén nos debe convidar a reflexionar sobre cales son as dinámicas económicas europeas e cal é a posición que nos xogamos nela, non? Porque, dende logo, non son as que en mellor posición nos colocan de xeito relativo. Veña, imos con Diego e xa vamos chamar a Gonzalo. Por facer recapitulación, non? Falaba David que era unha cuestión de política interna, máis ben eu diría que é unha cuestión de macropolítica, non? Porque aquí por unha parte están, digamos, os partidos de esquerda, entendamos por Podemos, Siriza, etc., e despois está tamén, evidentemente, os partidos da dereita, por decirlo de unha maneira, non? Evidentemente, isto foi para min unha bicefalia. Por unha parte, como decía antes, houve un referéndum para min inválido. Por que digo inválido? Porque a xente votou a unha pregunta, escolleu unha pregunta que xa estaba caduca. Todos sabíamos, non, Adrián, todos sabíamos, e se é certo, vou a ser sincero, que detrás había outro fundamento, e ao final a xente votou o fundamento que realmente se quería manifestar co referéndum. Pero o que a mí me chamou a atención é que o único que buscaba Siriza, neste caso Tsipras, era que se producise ese referéndum e gañalo, porque 2 días máis tarde, todo o que el condixo que non ia facer, agora vai facer. Xa está nos digitais galegos a carta que enviou este Tsipras á Unión Europea, e se a lees, que logo podemos facer un resumo, a verdade que alucinas en colores, porque é xusto as medidas que tivo que adoptar España, son as 3 ou 4 máis xenéricas, que Tsipras dixo que na súa vida o país heleno pasaría por elas, e agora, 2 días despois da celebración do referéndum, vai de motu propio di que son as que se van a levar a cabo no país heleno. Por lo tanto, a min isto me sona efectivamente unha cuestión de macropolítica. Por outra parte, é normal que Portugal, España, Italia, etc., pois estemos preocupados os cidadáns. Nos pasamos, como decía antes, por unha situación moi complicada no noso país. E vivimos en primeira persoa os recortes que se levaron a cabo dende o goberno de España. E seguir máis lonxe, hai 26.000 millóns de euros que lle cedeu, ou que lle prestou o país español, o Estado español, neste caso, nos últimos anos, ademais en plena crise, ao Estado heleno, que agora estamos pendentes de recibir. Agora, co terceiro rescate, que son 50.000 millóns de euros, que serían 5.000 millóns postos polo Estado español, supón un montante total de 32.000 millóns de euros. Se iso dividimos por número de millóns de persoas que temos traballando, por tanto, que maioritariamente pagan impostos no país actualmente, non sai unha cuantía, ti que eres futuro doutor de Economía Aplicada, pois máis ou menos debe sair sobre 2.000 euros ao ano, non? Entón, oye, estamos por español, da débeda que nos debe o Estado heleno. Sabes a quen lle deberías... Por lo tanto, non só é unha cuestión... A banca alemana, ao Fondo Monetario Internacional e ao Banco Central Europeo, que son os que piden esos cartos. Non é unha cuestión porque foi prestado polo Estado español, non é unha cuestión da banca alemana, é unha cuestión, neste caso, estos que estou falando, do Estado español. Claro, que yo presta a banca alemana. Se nós temos que pedirse cartos a alguén, temos que pedirlos a banca alemana, ao Fondo Monetario Internacional, ao Banco Central Europeo. Non os gregos, que non viron esos cartos, o único que viron foi como lle reducían as pensións. Permíteme falar un momento, que estou entendido o que me queres decir. Vamos a pensar tamén do punto de vista alemán, porque se nós o mellor fósemos alemáns, pois igual tamén teríamos a nosa opinión, non? E se ti estás, digamos, traballando en Alemania, estás ahorrando, estás deixando os teus cartos das aforros nun banco alemán, e despois ese diñeiro, o banco, digamos, xoga con el, compra bonos do Estado, e de repente os teus cartos que ti traballaches, aforraches,
son concedidos neste caso para comprar débeda dun Estado membro e logo non cho devolven os cartos, ti que pensarías? Polo tanto, eso é o fundamento. Vamos a deixarlle rematar e vamos con... Os cartos onde saen do movimento económico, non? Estaremos de acordo. Non se creen... Pero que un alemán ten asegurados os seus depósitos, non pasa nada. Non, só quería decir que hai algunhas cousas que se din neste discurso, non? Que son falaces, porque eu creo que ningún aforrador alemán perdeu cartos, ningún. Aforradores no Estado español, sí, houve moitos que perderon cartos, e a xente en Grecia, en España, pois, por exemplo, toda a xente... a través de impostos, pero non... Non, toda a xente que tiña preferentes. Se devolveron os preferentes. Non, perdón, non. En el resto en España non sei. Estás confundido. En Galicia, bueno, igual, vamos a... Hai unha parte que se... Unha moi boa parte, 80%. Que se devolveron, e en España hai moitos que non se devolveron. Entón, eso por unha banda. Por outra banda, todos os traballadores perdemos cartos, eu gaño agora menos do que gañaba en 2009. Unha baixada de salario. Entón, quero dicir que somos nós os que estamos perdendo cartos. E eu, pois, non sei, os profesores alemáns, por exemplo, gañan exactamente máis ou menos o dobre do que gaño eu, o calquera profesor de aquí, e eu creo que non lle rebaixou ninguén o soldo. Os que lle rebaixaron o soldo e moito foron os traballadores e as traballadoras gregos. E entón, falar así de que os gregos, eses cartos non os viron, é o que dicía Adrián, eses cartos están noutro lugar e serviron para outras cousas. Pois imos ir xa con Gonzalo Lobos a palabra, que estaba desti Adrián e Diego estades aí, despois o deixastes. Imos con Gonzalo Rodríguez, profesor de Economía Aplicada na USC. Boas noites, Gonzalo. Boas noites, como estades? Por terras murcianas, Seica. O sea, ando por terras murcianas, sí. Tiñamos unha... Agardo que traballando, sobre o que me dedico realmente, que é a economía pesqueira. Moi ben, pois estamos aquí na mesa abordando, como non, unha vez máis a cuestión grega, porque hoxe estamos coñecendo que o goberno grego ven de presentar unha proposta para o terceiro rescate. Ti, Gonzalo, hai 2 semanas advertías, cando todo o mundo daba por feito un acordo, advertías de que para nada estábamos nese escenario dun acordo final, aí acertaches, así que agora que novamente xa se fala de recta final de aquí ao domingo para chegar a un acordo, pídoche un pronóstico, que vai que acontecer? Eu creo que en este momento sí se debería producir o acordo. O problema vai a quedar longe de estar resolto, pero este acordo eu creo que sí se vai a producir, sobre todo porque o que se está dando aquí é que a Troika lle di ao goberno grego que solicite este acordo, que previamente yo propuso en momentos anteriores das negociacións. O que o proceso diplomático chega a ser confuso, é dicir, pide o acordo que eu te propoño. Tanto, se eles piden o acordo que a Troika lle propón, parece bastante razonable que cheguen un acordo. Estáse falando de que destes 50.000 millóns de euros que pide Grecia serían a cambio dunha reforma fiscal e das pensións e sen reestruturación da débeda. Pasáronse liñas vermellas, na túa opinión, ou é moi pronto para falar nestes termos? No, en realidade eu creo que non se traspasaron liñas vermellas, porque esta é moi parecida ao acordo que había xusto antes do referéndum e xusto antes de esa suposta ruptura. Entón, que había unha diferencia que ao final era de 200 millóns de euros, portanto, unha diferencia significativa. E o que se fai en este momento, e entendo que é tamén unha cuestión diplomática para que a Troika poda vender a súa dureza, é que a reestruturación da débeda se posponga a outono. Entón, Estados Unidos acepta que é necesario, o FMI acepta que é necesario, e en este momento non se incluye en este acordo, pero se acepta, e supoño que debe estar falado fora dos micros esta cuestión, se acepta que vai haber unha reestruturación da débeda en setembro, e probablemente va a acabar chegando a reestruturación da débeda. E o que fan con este acordo é cambiar débeda con vencemento a corto por débeda a vencemento a medio plazo. Xa a última, esta inestabilidade grega pode ter algún efecto contaxio sobre o resto de países do sur de Europa?
Bueno, ahora xa é estabilidade grega. Grecia está estabilizada, o acordo parece que chega próximo, e entón eu creo que ahora estamos en un escenario de estabilidade. Mesmo que se falaba dos recortes da subida do IVA, volvemos á proposta anterior ao momento do referéndum. Entón, ahora estamos en un punto de estabilidade e non de inestabilidade. Resumindo, porque o luns vas a estar aquí, o luns cando esteses aquí, estaremos con un pactado no día anterior, non? Na tua opinión. Eu diría que o luns teremos un acordo. Bueno, pues moitas gracias, Gonzalo. Ese será o meu pronóstico, veremos se acerto ou non. Bueno, hasta ahora fuches puntual co que aconteceu. Moitas gracias, Gonzalo. Nada, gracias a vos. Boa noite. Adrián. Sí, eu concordo con Gonzalo e precisamente... Pensa que este é a boa ahora, Gonzalo, Ahora hai que decir sempre que sí a todo o que diga él, non vai a ser. E a cuestión clave, eu insisto, que é o tema da reestructuración, porque senón non hai futuro económico para Grecia, non? E nese sentido, é interesante o tema que comentaches ti, eu creo que na tua primeira intervención, cando falabas de que iban a alongar o peche dos bancos, e aí é onde está xogando a Unión Europea e está xogando moi duro, ca capacidade de presión que teña sobre Grecia para actuar, porque efectivamente ter unha situación de corralito para o propio goberno grego é un elemento de inestabilidade importante. Entón, unha liña de crédito que podía dar o Banco Central Europeo mañá e que podía solucionar ese problema sin ningún tipo de inconvinte, resulta que se vai alongar e xa non vai a ser cousa de días, vai a ser cousa de semanas, non? Decían hoxe do Banco Central Europeo. Entón, nese sentido, claro, é posible que haxa acordo. Eu creo que Grecia, chegado a este punto, tamén necesita que haxa un acordo, pero claro, que Grecia fai 10 días que non paga xa. É dicir, que nestes momentos Grecia está de facto nunha situación de impago, e eu creo que en estes momentos a Troika está xogando con moita dureza, pero Grecia ten unha baza importante, que é dicir, bueno, que nos xa non estamos pagando e levamos aquí 10 días e aguantamos. Bueno, técnicamente o default, se non me engano, comenzaría a... Sí, pero eso porque o Fondo Monetario Internacional non diría que formalmente está en mora Grecia ata agosto, non? Tes aí un mes de prórroga. Unha última palabra sobre esta cuestión de Grecia. Para Gonzalo, de que se trata tamén de que a Troika demostre que son moi duros, non? De que non lle deixan a estes que chegan aquí agora a facer non sei que cousas. A min gustaría introducir un elemento novo e moi breve tamén. Eu creo que tamén habería que mirar un pouco para atrás, porque parece que Siriza leva gobernando 10 anos Grecia. Xa, de verdade, 6 meses. Quen falseou as contas de Grecia? Como chegamos ata aquí, non? É dicir, efectivamente, un señor que traballaba en Goldman Sachs e que agora é o que asina os billetes de euro, que é dicir, por poñer un pouco de perspectiva, porque ata que o anterior primeiro ministro, non, o anterior do anterior chega e di, mira o que me atopei aquí, que isto era todo mentira, non? E agora parece que resulta que chegaron unha pandilla de hippies a gobernar Grecia e que, bueno, non saben como é isto da política e parece que desde Europa e desde algún dos gobernos da Unión Europea se di deixados maiores, non? Que somos que levamos facendo isto moito tempo e como se ve saliu estupendamente, entón, pois deixádenos que sigamos facendo iso, a ver se con un pouco de sorte falseamos as contas outra vez. Entón, obviamente, Tsipras está xogando no campo que pode ou que lle deixan e que vai acabar cedendo, que uno non sei se vai acabar cedendo ou non, pero en todo caso tamén creo que hai que velo en perspectiva e que está facendo moitas das cousas que hai un mes eran imposibles, non? Pois xa non está pagando e non pasa nada. Leva 2 semanas casi xa con un corralito e o mundo sigue xirando, os gregos están aguantando parece que con dignidade, non hai a ola esta de violencia e pillaje que nos decían, bueno. Esas tendas de pánico que se prevía. Veña, Diego. Nada, pois é normal, é dicir, eu estou totalmente convencido que todos os presidentes e todos os estados membros están moi preocupados pola situación. Eu sou consciente eu creo que todos somos conscientes que isto non hai ningún país europeo que ahora mismo este mirando isto pois de brazos cruzados e que lle diga non me importa que pase en Grecia, porque ao final sí que nos importa, sí que nos interesa a todos que Grecia parte de un país pois con moita tradición histórica en todos os sentidos. E o que vivemos, non? Culturalmente. Exactamente, o que vivemos culturalmente e aparte estratégicamente, xeográficamente, en todos os sentidos, é un país moi importante para a Unión Europea, incluso en clave xa mundial. E para os Estados Unidos tamén. Entón, bueno, está Rusia, China. Exactamente. Entón, bueno, as da OTAN en Grecia, eu estou seguro que tampouco pasa desapercibido que estean onde están. Eu o que quero dicir é que para min podía haber aforrado isto fai xa un mes ou 3 semanas, non sei canto tempo levamos xa con isto. Podía haberse aforrado os cartos e custou tamén facer un referéndum, porque ao final o que
o que Chipras pretendía pois era simplemente unha cuestión política, porque 2 días máis tarde, como decía antes, está presentando pois un paquete de medidas que sae de motu propio, non digo que fora dos micros, que non o dubido, pois aparte hai fotos con Sul, que en Chipras e Sul en Bruselas, onde tomando un café de risas e tal, pois imagino que aí nese café de risas pois chegaría un acordo tamén de que hai que pasar polo aro, non? Pero o que quero deixar claro é que ese aro para min dentro do que cabe lógico e normal, porque outros países tamén o pasamos e porque Grecia ten que pasar. Despois eu non entro a valorar se é posible devolver toda a débeda ou non, iso o tempo dirá, probablemente non, pero que non podemos tampouco abrir a caixa Pandora, porque como empezamos a quitas aquí, quitas a nivel público, a nivel entre estados, entón sí que entramos en un xogo peligroso, non? Por lo tanto, bueno, pois a ver que pasa, e o que me alegro que dentro que cabe a estabilidade económica en Grecia, pois parece que se vai retomar e que é importante para todos, para os gregos en primeiro lugar, que son cidadáns europeos, e para os estados membros tamén. Marislar. Pois, a ver, eu teño que dicir primeiro que os gregos e as gregas deron unha enorme lección de dignidade e están dando, desde logo, o domingo, votar desa forma masivamente polo non, e ademais, pois tomando con toda a tranquilidade esta situación de que non se poden sacar cartos, que, bueno, por outra parte, como xa se leu por aí, en moitos tuits e tal, pois hai moita xente no Estado español que quen lle dese. Sacar 60 euros todos os días, non? E despois é que, claro, eu non creo que teñamos todos e todas os mesmos intereses. Non nos temos, e eu creo que está claro que en Europa hai unha xente de determinados partidos que teñen determinados intereses e que están bastante máis ben ao servizo pois da banca e de grandes empresas, como se acaba de demostrar coa votación do TTIP. E outra xente, pois que temos outros intereses, que son os intereses pois da cidadanía e que haxa servizos públicos de calidade, que sexan públicos. Entón, claramente, o señor Tsipras fai política. Eu neso estou totalmente de acordo con Diego, pero é para o que foi escollido, para facer política. Non son Grecia, non dice... É caso político, claro que política. Me parece que é algo sucio, non? Dicir, fai política, non? Que tiña que vir aquí un tecnócrata ou facer encaixe de cabariñas, non fai política, porque en todas as cosas para iso lixo. Hai unha forma de falar da política, precisamente, vamos, moitas veces, pois, por xente, non digo por Diego, pero en xeral é un discurso da dereita, non? É que isto é unha cuestión política. A ver, isto é aquilo como que dicía Franco, non? Faga como a min, non se meta en política, unha frase famosa del, non? Que lle dixo a unha persoa coa que tivo unha audiencia. O sea, política facemos todos a determinados niveis, pero a un presidente de goberno o que lle hai que pedir é que faga política. Bueno, pois vamos a poñer punto final por hoxe ao tema grego. Imos con un tema de Manolius Dop e a volta xa imos con cuestións de política xeral galega. Cari, dasme os meus manguitos? Os manguitos? Aquí non están. Cuchi, que solo me tiñas que traer os manguitos. Perdona, os manguitos son teus, terá los que traer ti. Pero xa traxen todo o resto, solo estabas encargada dos manguitos. Os manguitos son teus, non penso traer os manguitos á praia, por favor. E agora con que nado eu? Mira, tes aí un par de cousas que están colgando, que seguro que flotan moitísimo mellor que os manguitos. Alá nadar! Cari, cuchi, que non era para tanto. Vive, todos los instantes poden ser eternos, todos los momentos poden ser perfectos, cando a vida empeza a soar. Que sí, que sí. Sin te pasa dun día normal a un día
riso non me vou. Pa para pa pa bere bere. Pa para pa pa bere bere. Pa para pa pa bere bere. Di o di. Pa para pa pa bere bere. Pa para pa pa bere bere. Pa para pa pa bere bere. Vive, wow, sinte, wow, canta, wow, soña, wow, wow, Vive, todos los instantes poden ser eternos, todos los momentos poden ser perfectos, cando a vida empeza a soar. Sinte, pasa dun día normal a un día especial, e sal pola rúa a bailar, que bailando enténdese a xente, sen o teu riso non me vou. Pa para pa pa bere bere. Pa para pa pa bere bere. Pa para pa pa bere bere. Di o di. Todo sorriso. Caite. Pois aí estaba a música de Monolius Dop, esa segunda parte do programa de hoxe, porque non cese aquí en Afiando a Agulla, gustanos dar cada píldora de cada movimento. Hoxe está con nos Mailar Aleixandre, do Encontro Cidadán para unha Marea Galega. O luns pasado algo nos adiantastes, pero explícanos hoxe, xa que sacaste ese manifesto, en principio con máis de 100 sinaturas, mirei unha hora antes de empezar o programa, penso que iba por máis de 300. Cales son os obxectivos que tedes desde o Encontro Cidadán? Os obxectivos son iniciar un proceso para que haxa unha marea galega, podemos dicir para entendernos, pero unha candidatura que parta da Unidade Popular, por iso de aí o nome de Mareas, e que vaya con posibilidades as xerais e tamén as autonómicas, con posibilidades pois de ter influencia no primeiro caso nunha mudanza no goberno do Estado e no segundo caso de gobernar en Galicia. Entón, creemos que neste momento Galicia está na vanguarda do que é a innovación política. Creemos que no resto do Estado español e noutros sitios estáse mirando para nós, porque o movimento das mareas pois é algo novidoso e é algo que afunde as súas raíces na idea de que hai hoxendía unha sede, non? Por unha democracia participativa, que vaya máis alá da democracia representativa. A xente non quere únicamente votar cada 4 anos, despois, pois que xente que incluso non ten a maioría, ou ten unha maioría moi relativa, pois porque ten X millóns de votos que lle deron a maioría no Parlamento, diga, non, é que eu teño a maioría, represento os cidadáns. Entón, esa é a idea. E vades interpelar os partidos ou pretendedes simplemente que a cidadanía que non pertence a ningún partido en concreto ou ainda pertencendo, participa aí? Nos interpelamos os partidos tamén. En primeiro lugar, o que estamos nun proceso que xa empezou de conversas e encontros, co que son mareas, que en toda Galicia houve alrededor de 70, e despois asociacións cidadáns. O sea, nós o que quereríamos é unir asociacións e movimentos, que esas asociacións e movimentos, digamos, teñan pois un corpo, un músculo, fala algunha xente, e que os partidos estean aí, digamos, pois empurrando, non? Como ocorreu, pois, por exemplo, na Marea Atlántica ou en Compostela Aberta. Están aí, hai xente dos partidos que saiu escollida, son concelleiros e concelleiras nisto, pero isto non é unha confluencia de partidos.
unha cousa distinta. Queredes estimular, entón, este debate? Claro, queremos estimular este debate, porque ademais é que queremos que o debate está na sociedade. Queremos que hai moita xente que para que a unidade é un valor. Por qué? Porque en Galicia, non vou falar do que ocorre en outros sitios, pero en Galicia especificamente o que nos dicimos no manifesto que non hai ningunha forza que sexa capaz por si soa de liderar o cambio, e que é necesaria a unidade, e que ademais é necesaria a unidade entre nacionalistas e non nacionalistas, dice así para falar claramente. Collendo este elemento da presentación do encontro cidadán para unha marea galega, sumado tamén a esas primarias, esa proposta de primarias de Podemos, que tamén está un pouco neste debate da marea galega. Hoxe mesmo, bueno, a Nova reaccionaba en Twitter unha información de La Voz de Galicia, que viña a dicir que o pacto entre forzas nacionalistas estaba feito, marcaban distancia con iso, con todos estes elementos sobre a mesa. Cara onde vedes que camiña isto? O panorama está, para empezar, moi interesante e hai moita xente falando de política no país, e iso é moi positivo. E é algo que non víamos dende hai, eu creo que demasiados anos. Eu creo que xa só por iso xa é para saudar todos estes movimentos e todos estes digamos, momentos quasi telúricos, non? E eu creo que todo apunta, as persoas que están participando activamente poderán dicir, non? A que aún vai haber unha chamalle marea, chamalle, bueno, pues un movimento de cara, para empezar, cara ás eleccións xerais, e eu atreveríame a apostar que a vista, que mencionaba o tío agora, da atitude de Podemos, vai haber unha confluencia. Non me gusta especialmente decir cidadá, porque eu creo que Cidadás son todos, non? Os do PP, os do PSOE... Popular, si se quere, non? Ou de xente diversa, para conformar esa candidatura na que non vai entrar na fórmula que propuña Pablo Iglesias, que basicamente dicía, bueno, eu teño aquí a miña lista e cedoche o posto 3, 5 e 7, por decir algo, xa está. ¿no? La confluencia se moa, ¿no? Un pouco así, Rei Sol. Preguntabas outro día a Bamonde se non sabía se Pablo Iglesias era moi listo ou neste caso en Galicia está metendo a pata hasta o fondo. Eu creo que Pablo Iglesias foi un dos primeiros que dende fora leu o escenario galego que comentaba Marilar, que aquí estaban pasando cousas antes que noutros sitios, leu moi ben o que pasou nas eleccións autonómicas de 2012, non leu moi ben o resultado, o sea, leu moi ben o resultado posteriori, pero ele aseguraba que había posibilidades de cambio, e foi obvio o que pasou. Pero creo que se equivoca. Eu creo que se equivoca, entre outras cousas, eu creo que cae nun erro, ou polo menos de cara ao exterior, que no que só cae el, e desde o punto de vista do Partido Popular, que é pensar que as mareas son Podemos. Nas mareas galegas hai xente de Podemos, é obvio. E é obvio que Podemos apoiou abertamente algunhas das mareas galegas, pero creo que se trabuca, vamos, de principio a fin, si cree que na Coruña, en Ferrol e Santiago goberna Podemos, entre outras cousas porque é mentira. Entonces eu creo que todo avanza hacia esa candidatura e eu creo que tamén avanza cara a unha candidatura con este remato de forzas soberanistas e de persoas que ao mellor non estaban no espazo do soberanismo pero que tampouco se sinten especialmente incómodas ou referentes. Diego, estivo aquí Xosé Manuel Beiras hai uns días e dicía que esta candidatura da que se está falando, concretamente na súa intervención, daquela non citaba a Podemos, dicía que esta candidatura en Galicia pode competir directamente co Partido Popular. Sí, bueno, a ver, Beiras é un artista da palabra e sempre foi, bueno, ten moitos anos a súa espalda e, bueno, a verdade é que sabe de comunicación política, sabe bastante, non? Pero, bueno, na miña opinión, de momento aínda hai un salto, e máis en Galicia concretamente, quizá non tanto en outros territorios, onde o Partido Popular está bastante sentado. Eu, en primeiro lugar, pois, alégrome de que a ciudadanía sexa do color político ou defendendo as ideas que sexa, sempre que sexan democráticas, pois que, bueno, pois que sea, bueno, digamos, se achegue a política, se anime a dar o paso de formar parte, neste caso, pois, dun partido político e que de entre todos, pois, podamos facer do noso país, pois, un país mellor. Sei que suena moi ben, pero sí que realmente o pensamos sempre cando sexa, pois, proclamas democráticas, non? Eu, respecto ás mareas, teño que recoñecer que, bueno, pois que aínda nos estábamos mirando polo espejo retrovisor e de repente adiantou en Coruña, en Ferrol, en Santiago, pois adiantou un coche, un monovolumen pola esquerda que de repente, cando vimos estaba dialigante, se nos puso a par e sacou uns resultados espectaculares. E é certo que nós, bueno, pois sabíamos que existía a marea, pero teño que recoñecer que non esperábamos en ningún momento que tivese uns resultados pois tan extraordinarios como tivo.
A verdade é que iso significa que hai un sentir dentro en Galicia pois que quere tamén ser recollido por unhas propostas neste momento concreto que defende a Marea e que nós, como Partido Popular, temos que ter en conta. Dende ese punto de vista, aproveito pois tamén para decir que nós estamos a vivir dentro do Partido Popular de Galicia e dentro do Partido Popular Español, pero penso que en Galicia estamos un paso por diante, pois un impulso democrático a nosa forma de entender a política e perdimos probablemente parte de conexión coa ciudadanía, ben a través de comunicación, ben a través de xestos, e agora estamos tratando tamén de ser conscientes, de avaliar cales foron os resultados do día 24 de maio, que nos mandaron unha mensaxe nunhas vilas pois bastante concreta, non? Pero, bueno, en cualquier caso, eu o que espero que Mareas, eu creo que tamén é unha leito de poder, é dicir, aquí Esquerda Unida está englobada dentro de Mareas. Esquerda Unida é un partido de esquerda tradicional que tivo o seu poder no noso país e tamén en Galicia, digamos que forte, e que non quere aínda asimilar que pode haber unha partido de nova creación que lle este do mesmo espectro político que lle este a robar os votos, non? Entón, é aquí unha pelea de poder. Quen acaba, digamos, liderando este proxecto? Pablo Iglesias puso, digamos, as cartas sobre a riba da mesa dicindo que Podemos quería liderar como cabeza visible este novo espectro político onde está Marea, e Marea, por outra banda, aquí en Galicia, coa fortaleza sobre os resultados que sacou nas eleccións municipais, pois din que dixo nada e que aquí de momento Podemos non vai entrar. Sí, a verdade é que comezo co mesmo que comezaba David, non? Eu creo que é moi interesante que xurdan iniciativas como esta porque quere decir que a sociedade civil galega está viva. E iso parece un elemento fundamental porque quere decir que existe un espazo de emerxencia social que é positivo, non? Porque poderíamos facer política 1000 horas, pero dende logo se non tes detrás un pobo que está disposto a asumir a súa responsabilidade e que temos que asumir colectivamente unha responsabilidade de transformación do país, pois creo que non hai futuro. Dito isto, eu que, bueno, a verdade é que só puiden mirar por riba o manifesto que saía hoxe. Claro, o meu punto de vista é que eu aspiro a que exista unha candidatura galega, unha candidatura nacional galega que teña como objetivo efectivamente unha representación forte de Galicia en Madrid. E isto que significa? Pois que se leve ali a reivindicación da transferencia de competencias da P9 e que non fagan como o PP e voten en contra. Nese sentido, efectivamente, eu ni sequera falo de nacionalistas e non nacionalistas, creo que non se trata diso, trátase de galegos e de galegas. É dicir, e se hai unha candidatura que defenda os intereses de Galiza formada por galegos e galegas que queren cambiar este país, eu creo que esos son os termos do debate que queremos dar. E esa lista vai a recoñecer a realidade galega, vai a decidir en Galiza e vai a tomar decisións por Galiza. Entón, eu creo que aí hai un espazo moi importante a través do cal se pode traballar, como ben comentaba Marilar, en relación á unidade. Dito isto, eu neste manifesto, claro, o que voto moito de menos é determinada que se tivera falado con determinado espectro político e determinado espectro social, porque efectivamente aí hai moitas sinaturas, pero sinaturas que son de parte. Eu non creo no discurso excesivamente ciudadanista. Eu estou de acordo no empoderamento cidadán, evidentemente, pero non se pode decir non somos políticos, non, eso non é real, en primeiro lugar porque hai xente que é concelleira e asina ese manifesto, e en segundo lugar porque efectivamente sí que hai unha afiliación política determinada de moita xente, pero é como se mañá Diego saca un manifesto con colegas do PP e din porque somos a ciudadanía. E non, o sea, tires un cidadán, eu son un cidadán, a xente que asina ese manifesto tamén é cidadán. Iso é moi típico da esquerda, digamos que hai... Claro, non, pero non se trata diso, é dicir, trátase de que precisamente existe do que se trata de tratar de construir un xeito político que nace en Galiza, un xeito político galego, un xeito político propio, onde eu creo que está a clave do debate, e a partir de aí, pois efectivamente hai unha serie de actores diferenciados que hai que lograr aglutinar, pero claro, unha serie de actores diferenciados, tampouco se pode pensar que existe que eu é algo que vin neste manifesto, documento polo menos polas asignaturas moi de parte, non? A dicir que non se falou aínda, efectivamente, cos partidos políticos, porque digamos que iso considérase que máis adiante no proceso. Neste momento, o que se está falando, o que se están tendo encontros, é con movimentos cidadáns e despois con diferentes mareas, na medida en que as mareas, digamos que son o novo e van na liña que nos propugnamos, que é unha liña de unidade, de forzas de distinto tipo. Falamos de nacionalistas e non nacionalistas porque moitas veces houve esa linguaxe aquí. Para min, todas as galegas e os galegos pois deben estar aí, o sea, toda a xente que sexa de esquerdas e que crean cousas, vamos, que estea disposta a traballar por cousas como
o que se di no manifesto, o dereito a decidir, e que se recoñeza dunha vez que o Estado español pois é un Estado plurinacional, este tipo de cousas. Entón, non é que se falara con uns partidos sí e outros non. Non se falou con ningún partido. E a xente que está no manifesto sí pode pertencer a Mareas, pero en principio, polo que nós sabemos, porque algunha xente que sí que vai asinar o manifesto, pero non van nesta lista de 100, ainda que xa se comprometeron a asinar, precisamente porque son de partidos. Se queríamos un decir non é con este partido ou con este. Para os nosos partidos poidan participar. Houve partidos que xa participaron nas Mareas, é dicir, houve partidos que estiveron dispostos aí a ceder un protagonismo, a incluso que non aparecesen as siglas, como non aparecen nas Mareas. Hai xente que sabe fulano é de tal cousa ou fulanita é de tal cousa, pero en principio non están aí como de partidos, e hai outros partidos que tiveron reticencias, que eu creo que é estupendo se agora partidos como o BNG que tiveron reticencias, o sea, que non participaron nas Mareas e que ademais criticaron con dureza. Agardemos que non hai reticencias co BNG agora. Agardemos que non hai reticencias co BNG agora. Non, digo que... Non o digo polo encontro, digo que o Pablo Iglesias non quiso reunirse co BNG directamente, non? Bueno, pero bueno, Pablo Iglesias, en fin, xa estamos de acordo que parece que non está xogando a este xogo. Nos gustaríanos que tamén Podemos estivese, desde logo sería importante que estivese o BNG, e que si até agora non quiso entrar nese tipo de confluencia e agora parece que sí, polas últimas declaracións, benvidos esa, fantástico. Pero é que a idea non é facer unha coalición de partidos. Eu creo que isto é algo que é moi importante que se entenda, porque isto xa houve outras veces, non? E a diferenza entre as Mareas, que non son todas exactamente iguais, non? Pero a diferenza en principio global entre as Mareas, que son o novo, e as confluencias de partidos, pois que é algo que se fai partindo máis ben dos cidadás. Iba a dicir outra. Imos co último xa. Non, bueno, pois o digo despois, pero vamos. Que unha cosa importante é que a participación ten que ser da xente, e entón hai unha dinámica, o sea, en xeral, de moitos partidos, pero eu creo que en xeral, eu fun de partidos hai tempo, e si saín foi por iso, de querer dominar e de querer levar de unha forma moi guiada todo o que son os movementos cidadáns. Eu vivín isto, por exemplo, en Nunca Máis, e tamén vívese en sindicatos e vívese en asociacións de veciños, que tal partido quere que tal asociación de veciños sexa fulanito e tal. Entón, isto é unha das cousas que hai que esquecer. Os partidos teñen que estar traballando, e eu creo que debe haber partidos, e está moi ben, é unha forma, pero deben entender que os movementos cidadáns, os sindicatos, as asociacións deben ter a súa propia dinámica. Tarefa difícil pedirles un partido, pero bueno, veremos como vai. Estos son ideais, estos son utopías. Eu creo que as cousas hai que soñalas, teño dito por aí incluso en algunhas das miñas novelas, antes de que se fagan realidade. Castelao soñou que teríamos un parlamento, tardamos en telo, pero foi porque Castelao soñou. Bueno, pois veña, vamos a seguir avanzando. Mirácheme con ganas de dicir, quería dicir algo. No, iba a dicir que se falaba das siglas e que xa falamos de feito nesta mesa hai 2 semanas, non? Eu creo que tamén hai que sería, digamos, injusto non recoñecer a achega que fai o BNG neste caso a hora de decir que está disposto a renunciar ás siglas, porque creo que é un paso vexigante de cara a esa posible confluencia, un paso vexigante, por certo, absolutamente impensable, non hai tanto tempo, non? E unha pincelada respecto de Podemos. Podemos, como si identificamos a Podemos con Pablo Iglesias, que en gran medida é certeiro facelo, efectivamente está fora, pero falta saber canta a xente de Podemos en Galicia vai estar por esa estrategia. Ata onde eu sei, informativamente, pois parece que, bueno, falar dos críticos posiblemente se simplificar, non? Pero, bueno, hai xente de Podemos que estivo moi implicada, traballando moito nas Mareas e que agora se atopa con que non quere que eses proxectos os que participaron... Logo, a nivel público, non estamos vendo moitas reaccións, a nivel privado sí que... Exactamente, non? Eu creo que esa corrente subterránea... Está Confluencia Galega. Confluencia Galega son os críticos de Podemos que se reuniron, creo que o día 20 de xuño, aquí en Compostela,
Sí, pero digo no sentido de que non hai ningún diputado bueno, porque en Galicia non hai diputados, pero un concelleiro, sí que vimos, por exemplo, líderes autonómicos en outros puntos do Estado que sí que saliron, aquí non hubo Yo creo que aquí esa corrente subterránea que ao final é a Podemos. xente que estivo participando nestes círculos que chamaban inicialmente, etcétera, que vai dicir, eu non estou disposto que todo isto que me contaron de que iba de abaixo arriba e los de arriba e los de abajo, e todo isto acabe converténdose en un posto ou 3 ou 4 nunha lista electoral con xente que aparte colocan desde Madrid, non? Tú a Galicia, tú a Asturias e ti a Castilla e León. Un pouco feo, non? Mañana estarán aquí, así que intentaremos exprimir a ver que está acontecendo. Diego, imos con Besteiro e Feijóo para rematar. Sí, a mí me gustaría brevemente decir que, bueno, aquí hai unha pelea de galos bastante evidente. Por unha parte a Podemos, que quere absorber a Esquerda Unida e Mareas, e por outra parte está a Nova, que quere absorbir ao BNG, non? Son a nivel nacional, incluso a nivel, digamos, nacionalista, dous correntes, a pesar de ser de esquerdas distintas, non? Que pasa? Que Esquerda Unida e o BNG, obviamente, non queren ser absorbidas por, neste caso, por a Nova, nin Podemos. Que fixo Pablo Iglesias? Pablo Iglesias quedou con Beiras e non se reuniu co BNG. Para mí unha maniobra de Beiras bastante, neste caso, bueno, pois que dixa moito que di moito del, porque, bueno, pois porque el foi o principal activo do BNG no seu momento e agora, bueno, pois se reúne con Pablo Iglesias buscando que non se reúna con o BNG para intentar que o BNG desapareza e captar ese porcentaxe de voto que ainda mantén o BNG. Eu creo que lle vai ser complicado, pero sí considero que están condenados a entenderse. Non identificaría ese intento de Beiras máis que nada porque ata onde sei o ambiente na xuntanza Beiras-Pablo Iglesias non foi precisamente cordial, por suposto, pero non de dicir, bueno, quedamos para a semana e pechamos o acordo. Incluso había que, os expertos en comunicación non verbal, había que envían as fotos certa tensión de Iglesias, non? De non saber onde meter as mans. Non vou revelar as fontes en base das cales fixen esa información, non? Pero cordial, por suposto, entre outras cousas, porque Pablo Iglesias admira moito a Beiras, pero o clima non foi de acordo, realmente foi o que buscou, non? Aproveitar esa relación persoal entre eles. Pablo Iglesias levou unha foto estupenda para o seu álbum que non lle vai ir mal en campaña. Sí, eu creo que aquí se están mezclando cosas diferentes. Claro, Pablo Iglesias non se quiso reunir co BNG. Bueno, o BNG tampouco ten maior interés en reunirse con Pablo Iglesias para configurar unha candidatura ás eleccións. É dicir, eu estarei... ten unha proposta política. O BNG estará encantado de falar con Podemos. Pero decía que igual que María en Vigo, tampouco se quiso, neste caso Rubén, que ten 3 concelleiros, María en Vigo, non se quiso reunir con Pablo Iglesias públicamente, o dixeron, en público. Despois en privado se reuniron. Digo que estas cousas pasan tamén. Precisamente é que existe unha proposta política que nos creamos unha candidatura galega que o que faga sexa representar a Galicia en Madrid, que é algo que hoxe en día só o BNG está facendo e que aspiramos a que nas seguintes eleccións haxa un grupo galego que poida facelo con máis forza e que poida incidir na política do Estado. E Pablo Iglesias ten outra proposta, que quere ganar as eleccións, eu creo que equivocadamente, porque esta proposta leva a controlar o seu grupo, pero non a ganar. E iso pareceme traicionar o discurso de Podemos, este discurso da ventana de oportunidade que nestes momentos se pode chegar ao poder e se o que faz é controlar un... Eles tamén fixeron un análisis eles fan demoscopia do que aconteceu nas municipais e nas autonómicas e pero non dan porque hai moitas circunscripcións que se reparten 2, 3 diputados. Sí, efectivamente. PSOE, PP, que aquí hai dúas provincias que chama Lugo e Ourense que só teñen diputados por esas provincias PP e PSOE, é dicir, que aí non hai xogo para sacar resultados extraordinarios para poder sacar precisamente o control que realiza Podemos sobre a súa lista o que vai a provocar é que en todas estas provincias non teña representación, porque cando se coloca o seu colega de primeiro por Ciudad Real non vai a sair. Esa é a cuestión. Entón o que tes que conseguir non irá por Ciudad Real. Claro, pero efectivamente, eses non irán por Ciudad Real, pero ese eu creo que a estrategia errada de Pablo Iglesias. E outra cuestión, a nova política volvese bella política moi rápido. Entón, Pablo Iglesias era chupiguai nas europeas, agora xa é bastante bella política, está aí no tránsito. Eso me recorda o de Carmena, de decir que iba a ir en metro todos os días, o segundo día se foi en coche oficial. A nova política en vez de ser bella política. Pois aí hai que tamén relativizar un pouco, porque eu creo que estas exaltacións de procesos políticos despois acaban levando a fracasos, ou a fracasos quizáis non, pero a desilusións, non? E por eso, nese sentido, eu creo que hai que conservar a ilusión, pero tentar ser un pouquiño máis cautos en canto á posición política, porque penso que aquí esta emerxencia social tamén hai que saber catalizala, e nas municipais, desde logo, houve unha emerxencia social de certos actores políticos que son moi novos, pero que dentro de pouco xa non van a ser tan novos. Eu sinalaba do BNG porque son as dúas propostas políticas netas e claras que está arriba da mesa, do BNG e a de Podemos, e despois hai todo un debate da ciudadanía de outras forzas políticas que terán que definir se lle gusta máis unha ou outra ou ninguna das dúas e en que se acaba definindo a cousa. Por cousas que se din así e tal, e que non se faga demagoxia, os coches oficiais utilízanse
para ir a cuestións oficiais. O que fixo Manuela Carmena, creo que a da Colau tamén, pero no caso de Carmena seino, porque son de Madrid e teño a familia en Madrid, é que da súa casa ao traballo vai en metro, e para o que son actividades privadas vai en metro, ou en transporte público, ou en taxi. Pois ata onde eu sei non está a facer iso. De todas formas, falando de coches oficiais bastante moi próximas, que son bastante fascinantes. Sí, a verdade que sí. Pero creo que podríamos dedicar unha outra noite monográfica. Simplemente temos coches oficiais. O sea, é dicir, os coches oficiais remate de 10 segundos. 10 segundos, porque non vamos a ver os debates. Quero decir que, bueno, que tampouco... Non imos facer demagoxia e a alcaldesa de Madrid, sesa de Podemos, ou sesa o partido que sesa ten que ir en coche oficial aos actos oficiais, porque ten que, bueno, digo que sesa do partido que sesa, dixen. Sesa do partido que sesa, bueno, pois xa sei que ás veces hai xente que lle gusta. Vámonos poñer aquí. Digo que ten que obviamente ir en coche oficial, non vai ir a conducindo tal aos actos públicos, pois non, hai cousas que son lógicas. Bueno, isto daría para moito, imos seguir avanzando porque Besteiro coñecíamos hoxe, despois da súa imputación, que, segundo fontes do Partido Socialista, renunciaría a ser candidato se nos próximos 6 meses segue imputado. Bueno, ese prazo saco nun medio de comunicación en concreto. Eu non teño elementos para saber se falamos de 6 meses ou non. Teño unha fonte socialista, e esta sí que é directa, que me asegura que pola zona de Vigo, e concretamente o alcalde Caballero, xa está traballando nunha candidata alternativa. No sentido dos 6 meses, algo diso tamén hai, non? Pero en todo caso, bueno, hai moito ruxe estes días, non? Non sei se falamos de 6 meses, eu creo que hai dúas datas clave, contábamelo hoxe en praza, hai dúas datas clave. Unha é o día 18 de xullo, que é o Comité Nacional do PSDG, no que eu intúo que, bueno, o que se fala é que o señor Besteiro vai dicir que el non vai ser un atranco para o Partido Socialista. Outra data ainda máis importante que é o 30, que é o día que ten que declarar ante a xuíza de Lara. Se sai desimputado do xulgado de Lugo, cousa bastante improbable coñecendo a dinámica da xuíza de Lara, o futuro político de José Ramón Gómez Besteiro complicado, polo momento político non. Se chegar a estar aforado, polo momento político no que se estamos. tuvera tomado posesión no Senado, como teria cambiado isto? Pues, sí, entre outras cousas, porque a praxe da xuíza de Lara é moi particular, todos lo sabemos, que decir, a actual alcaldesa de Lugo estivo 5 anos imputada, e o seu caso acabouse arquivando. Por exemplo, o actual portavoz do Partido Popular no Senado, en cambio, como era aforado, precisamente, o seu caso resolveuse pois relativamente rápido. Sin entrar no fondo da cuestión que non teño elementos de abondo como para saber. Podo dicir que, por exemplo, a mí non me parece especialmente extraordinario que un cargo público teña 30.000 euros no banco, non me parece extraordinario, que parece bastante, bueno, lógico, non? Ou que se mova ese tipo de cantidades nunha hipoteca, etc. Entre outras cousas tamén, o señor Besteiro entregou polo que conta e demostrou no seu momento esa documentación ao xulgado, non? Isto agora parte dunha denuncia dunha empresa que ten intereses precisamente nesa operación urbanística, que pues, ninguén é inocente no sentido moral do termo, non? Pero sí que é certo que, desde o punto de vista só político, el mesmo o recoñecía outro día ante a prensa o sábado, neste sentido, pois sí que tampouco se ocultou, non? As menos de 24 horas, pois, deu a cara ante os medios, fixemos as preguntas que consideramos convenientes, os xornalistas que estábamos ali, e sí que é certo que o propio Partido Socialista admite que pois non vai estar en condicións de, digamos, de levar adiante un liderado con as mínimas garantías no caso de que esa imputación siga sobre el. Non eu intúo que el mesmo tamén por responsabilidade o faría, aínda que sí que é certo que ata onde eu sei a Dirección Federal do PSOE lle deu o seu apoio, cando menos inicialmente, pero tamén hai un factor que tampouco hai que desdeñar, ni moitísimo menos, que é que Susana Díaz, o seu PSOE andaluz, está dicindo, señores, a min fixeronme votar os imputados. Claro. E aquí teríamos no debate de sempre, no debate de listas e Besteiro tamén puxo o listón aí. Claro, efectivamente. Entraríamos na lista, no tema con este remato das listas sin imputados, que a mí me parece absolutamente demagóxico e fascinante, porque por esa regla de 3 eu agora denuncio a Diego porque resulta que digo que me pegou aquí na porta, e mañá ten que dimitir por concelleiro e darlle un poder extraordinario aos xuíces. Que eles non queren, por certo, salvo algúns. Entón, eu creo que máis alá dese debate, que o PSOE da Luz tamén está dicindo que, bueno, que este señor gallego se tiene que ir e tal, eu creo que el mesmo, por responsabilidade, pois, se non é desimputado, todo se veña indicar que vai deixar paso, non? Bueno, estou de acordo co último que acabas de decir, hoxe en día é certo que ser político é cada día máis complicado, non? Pero si ben é certo que os antecedentes que nos sitúan aos que agora entramos en política novos, pois a verdade é que entendemos por que estamos a pagar un pouco este prezo a nivel de exercer a nosa, digamos, a nosa actividade política.
Pero sí é certo que non todas as imputacións son iguais, non? Neste caso, eu o que estou de acordo, en primeiro lugar, na presunción de inocencia, é dicir, tanto para un partido como para outro, creo que iso é importante para calquer cidadán que exista a presunción de inocencia, si ben é certo que hai algunhas imputacións que son máis delicadas que outras, sobre todo as que corresponden á actividade pública. Neste caso, se lle acusa, se lle imputa polo tráfico de influencias, por prevaricación e por cohecho, que non é mesmo mellor que o exemplo que ti poñías, pero entendo o que queres decir porque... Pero é unha denuncia do empresario tamén, eu estou de acordo, sí, efectivamente. Pero unha denuncia do empresario, insisto, non vou entrar no fondo da cuestión, pero digo que o día seguinte da Diputación... O fondo tamén é importante, pero aínda así, eu tamén estou de acordo en que hai que, primeiro, deixar que a xustiza atúe, e no caso de que pase de imputado a acusado coa apertura xuicio oral, eu creo que aí todos hai un consenso generalizado dentro das principais forzas políticas que hai un momento no que debe... Sí, estou de acordo. O que está claro é que, aquí neste caso se lle acusa, ou se lle imputa de que concediu unha licencia a un constructor dunha forma posiblemente irregular, que ese constructor despois resulta que foi quen lle vendeu un piso que no ano 2005 que estaba a prezos de mercado do ano 98. Iso que, en primeiro lugar, polo que a min, a información que eu chego, se lle acusa. Si iso é certo, pois a verdade é que é unha cuestión bastante delicada, porque sería culpable das imputacións que se lle acusan neste momento, pero que o que está claro é que o Partido Socialista ahora mesmo en Galicia está tocado. Está tocado a nivel como partido e ha tocado tamén a nivel de liderazgo, porque agora mesmo sai por detrás algúns... Moi adiante seleccións Feijóo, sí, a verdade matades o partido... A verdade é que hai, vamos a ver, que hai agora por detrás o que ti dicías, non vou ser o quen adiante a nova, pero teño unha compañeira de bancada na corporación en Vigo que ten pinta de que pode ser un plan B ou incluso un vello coñecido de Lugo que todos sabemos quen é, que tamén este ten unha profundidade. Ese vello coñecido igual ten moitas cousas. Tamén ten moito que sí, pero ou podería telas. Xa para rematar, o que resulta curioso este caso é que Besteiro no seu momento puxo, como ti dicías antes, o listón moi alto con Orozco, no caso de que si de ser imputado que non lle permitía ser candidato a alcaldía, e agora el vese unha situación tal. En cualquier caso, nós non tampouco vamos a sacar partida desto, si probablemente por nivel político, digo con sinceridade, é dicir, si acontece este desenlace, pois obviamente o Partido Popular pode verse beneficiado de cara a unhas eleccións autonómicas, pero a nivel interno, eu a nivel de corrupción, dende logo que non vou a xogar o xogo de oito máis, porque nós tamén temos cosas que ocultar, e o digo abertamente, nese sentido non vimos entrar en competencia. A verdade é que, en primeiro lugar, que boa foi a maniobra do PP evitando que Besteiro fora senador. É dicir, esa maniobra que ben lle saiu ao PP, non? E xusto despois do esperpento da Deputación de Lugo, que acabou nas mans do PP, o certo é que o PSOE, o PSDG, que saíra moi reforzado das eleccións municipais, e que Besteiro comentaba o David, penso que aquí en Irmandade TV tamén, saía con unha capacidade moi ampla para poder ser presidente da Xunta, e nas últimas 3 semanas a súa posición se debilita, pero non se trata exclusivamente de que a posición de Besteiro se debilite, senón que o PSDG nestes momentos está derrotado, porque se efectivamente non desimputan a Besteiro, o máis probable é que vexamos como internamente vai haber unha loita de poder importante para ver cal vai a ser o próximo candidato a Xunta de Galicia. E eu creo que hoxe en día a base electoral do Partido Socialista non está en disposición de agardar outra loita cainita despois do proceso de Pachi Vázquez para buscar un candidato, e non vai a estar en disposición tampouco de votar unha lista que non lle ofrece garantías, porque o estaba imputado e mala a súa situación. Nese sentido, eu creo que esta é unha baza moi interesante porque descoloca o panorama político actual en Galiza, é dicir, o PSDG, que se situaba moi lonxe, evidentemente, unha maioría absoluta, pero moi cerca de obter o goberno, de repente se ve nunha situación de franca debilidade e que abre un espazo político moi amplo, creo que non tanto para o PP, sino para outros sectores, como poden ser o Bloque ou outro espazo que existe aí, que o PSOE, desde logo, non vai a ocupar. Entre outras cousas, porque creo que é difícil que o Partido Socialista poida atopar unha persoa que do perfil de Besteiro como candidato, que creo que era un moi bo candidato para o Partido Socialista. Pero se complicou todo tan rápido. Sí. Logo hai un problema moi importante, perdón, que Marilar se te dixo, que o tempo. Nós en Vigo vivimos, é dicir, o tempo é importante agora de presentarse a unhas eleccións. Se ti tes menos de 6 meses e unha persoa nova que non é Besteiro, neste caso vaille prejudicar claramente, porque a cidadanía non lle vai dar tempo a coñecer ese candidato, non? E sí que é certo, como di Lombao, que era un candidato afable, que
que caía ben, que parecía que non tiña nada que... E un candidato que se viu nas eleccións municipais que fixo unha campaña, pois digamos, cuasi, non? Como acaba de dicir Adrián, que todo se puña de cara. Pre-campaña autonómica e fixo unha campaña municipal moi boa, dadas as circunstancias pro PSOE, que non eran as mellores, e que nos mítins a xente dicía, pois mira, non o coñecíamos, pero bueno, moi ben e tal. E sí que é certo que o PSDG hai un mes estaba máis próximo da presidencia da Xunta que nunca desde 2009, non? A ver, pero eu estou bastante de acordo co que dicía Adrián, non? E o que estades dicindo de que o teno bastante difícil neste momento. Pero eu creo que moitos dos problemas que ten, e algúns poden ser un pouco de circunstancias e casualidades, como isto da imputación, veñen de unha serie de eivas que arrastra a política, e particularmente a política dos cainitas, que estivemos vendo, o sea, e en Santiago particularmente, pero tamén anteriormente o caso que comentaba David, non? E as que se anticipan que pode haber neste caso, e o caso da Diputación de Lugo, o que revelan é que moita xente que está en partidos como o PSOE, o que está pensando é, podo seguir eu, podo asegurarme eu a cadeira, podo asegurarme eu o meu posto, máis que pensar en que é o que lle interesa a cidadanía, porque se pensasen no que lle interesa a cidadanía, pois, por exemplo, o alcalde que presidente, claro, esta persoa da cidadanía de Lugo en todos os partidos da esquerda, e en todos os da esquerda, non únicamente os do PP, que confiábamos en que esa diputación continuara pois nas mans dos partidos progresistas. E eu creo que isto é unha cosa que ten que cambiar, porque senón o PSOE pode perder estas oportunidades, pero claro, son moitas cousas que teñen que cambiar. Non poden ir, como eu decía antes, a Europa e votar a favor do TTIP, non? Que creo que, bueno, foron divididos socialistas, pero parte do grupo socialista votou o TTIP. Non poden estar bloqueando de forma obstrucionista os gobernos das mareas. Non pode ser que o PSOE, Compostela Aberta ten hoxe na súa página web unha táboa na que mostra como foron as dedicacións exclusivas nos últimos 10 anos ou 12 anos. Vamos a ver o debate ese das dedicacións exclusivas que tuvemos onte. Non, pero digo que está aí posto nunha táboa onde se ve que o PSOE deu a oposición en seu momento e é o mesmo que... Entón, isto non pode ser. Se o PSOE pide que a esquerda o apoie nas diputacións, imaginemos nun goberno de Galicia que sacará máis, que está por ver, non? Ten que, digamos que ten que apoiar tamén a esquerda. O que sí creo que non imos ver no caso de Besteiro moi rapidamente é precisamente ese aferramento á cadeira. É dicir, el no primeiro momento dixo que el non ia ser un obstáculo, e eu creo que a actitude que está tendo el, mi supoño que no Comité Nacional do día 18, sei que non decías, pero que incluso está tendo boa actitude agora. Sí, está tendo mala sorte. Eu creo que no Comité Nacional do día 18 el lles dirá aos compañeros de partido que, en fin, tamén é certo, é que a cuestión é que, así como en outros momentos podíamos pensar, pois cando se foi Pachi Vázquez, todo o mundo dicía, bueno, pois agora marcha Pachi e entra Besteiro, non? O de Pachi, agora, se retira Besteiro, o que hai por detrás, pode haber recambios, efectivamente, e pode haber nomes que xa están sobre a mesa, pero recambios de garantías eu dubido moito, moito. Bueno, pois veña, vamos coa última, porque Feijóo hoxe mesmo viña a dicir que puido ir a Madrid, pero que non quixo, Diego. Bueno, se dixo así el con tanta claridade como para dicir que non é certo, non? Pues, imaginadevos, non? Pero si é certo que bueno, eu nestes 10 anos, 11 anos que levo militando no Partido Popular dentro da organización juvenil, pois tive a oportunidade de moverme bastante, participar en actos tanto a nivel autonómico como a nivel nacional, e teño que recoñecer, o digo con sinceridade, que cando fala Alberto Núñez Feijóo, sobre todo fora de Galicia, se lle recoñece, digamos que moitísimo, non? Todo o mundo digo que todo o mundo recoñece que di, pois mira, o ya nos gustaría que este presidente de Galicia pois esa o noso presidente. Que gañou tamén, gañou as eleccións aquí nun momento onde o PP gañou nun momento complicado, non só gañou, que aparte subiu en concelleiros, perdón, en deputados, pasamos de 38 a 41, un resultado histórico, e foi, digamos, o comezo da remontada, que logo non foi tanta remontada como podemos comprobar, pois que se produciu aquí en Galicia, non? O que creo é que sí que é certo que o presidente, pois neste caso Alberto Núñez Feijóo, antes ou despois, parece que está pois
combinado a ir a Madrid. Non sei se agora ou dentro de 4 anos, pero si é certo que, bueno, pois que é unha praza... Ti lleves a carreira en Madrid logo. Eu agora a curto plazo xa non, porque xa dixo el que non, pero si lleves a medio plazo. Decir o contrario sería mentir, non? David, Adrián, que dicías, así vos vai, dicías aquí a Sí, Diego. efectivamente, claro, é dicir, varias cuestións. É interesante que Feijóo dixera isto hoxe, xusto cando se vota no Congreso, que non se van a pasar non se vai a transferir as competencias da P9 a Galiza como solicitaba o Bloque, non? Que era algo que prometera Feijóo no ano 2007. É dicir, o tipo está claro que en Galiza tampouco pensa, independentemente de que sexa o seu presidente, porque efectivamente... Bueno, os galegos demostraron que o PP perdeu votos entre unhas eleccións autonómicas e outras. A cuestión é que tamén perdeu votos nas autonómicas en relación ás anteriores. A cuestión é que o reparto de deputados se realiza de forma diferente. Que quería decir eu? Que efectivamente Feijóo o que pasa é que non queira ir a Madrid, é que está esperando o momento correcto ir a Madrid. Que efectivamente eu non decir que Feijóo é parvo, porque me parece unha persoa... Agora sería entrar no fin de ciclo de Rajoy, efectivamente, e ti aí, efectivamente, si ti aspiras a chegar ao PP en Madrid e gobernar, pois efectivamente estos non é un bo momento para dar ese paso. Entón, simplemente se trata de que Feijóo está xogando ca súa posición en Galiza para chegar a determinado momento, irse a Murcia, dar un meeting e que os do PP de Murcia digan: "Buah, este tío a verdade que daba para un bo presidente en España." E chegado o momento correcto, pois saltará, pero non está pensando tampouco nos intereses de Galiza. Eu non dixen que fora lexítimo ou non é lexítimo, a cuestión é se é moralmente correcto e se políticamente é asumible. É dicir, un pasa de concelleiro pode ser candidato a presidencia de Galicia. A cuestión é que mentras estás no cargo de presidente da Xunta sería bonito que pensaras nos intereses dos galegos e das galegas, que é algo que non quita nin que teña futuro político a nivel nacional que non o faga. Bueno, xa o viches hoxe cando o PP votou en contra da transferencia de competencias, que era algo que prometera o propio Feijóo, non? Pois eso se trata. David, eu creo que isto é como aquela ranchera, non? É dicir, os días que te quedan son unha cuenta atrás. O tema é cando empezou esa conta atrás. Eu creo que empezou aí demasiados anos. Un tema recurrente este. Eu creo que empezou aí demasiados anos. Alberto Núñez Feijóo chega a presidencia da Xunta no ano 2009 e eu lembro que no ano 2010 xa estábamos escribindo informacións a respecto de cando se ia Feijóo a Madrid. E eu sinceramente creo eso que é tan lexítimo como pouco, digamos, constructivo para o goberno de Galicia. E non é culpa da prensa, efectivamente. Quer dizer, non é culpa desto que, como di Mariano moitas veces, Mariano Rajoy, non, es que ustedes me preguntan. O sea, a él o reclaman constantemente. Sí, efectivamente, pero evidentemente eu creo que, non estou dicindo que él actuase así sempre, pero sí que é certo que agora, eu creo que estamos vendo con que se especula cando vai ascender a primeira división. Bueno, para mí estar en Galicia é a primeira división. E para mí tamén, eu creo que así debería de ser, pero creo que parece que o que se está dicindo que, bueno, ahora xa... Non, bueno, el foi ali en 2003, encomendamos unha misión e cumpriu unha con creces. Eso porque se di, porque se presupón que Rajoy perde e Feijóo tamén, ou solo Feijóo? Eu creo que solo nos falta saber o como. E o cando podemos pois intuílo, non? En todo caso, o como, non? Decir, bueno, incluso houve quinielas ata en tanto que se falaba dunha supervicepresidencia para que se non sei que. En todo caso, eu creo que, salvo catástrofe ou cuestións inmediatas, sí que é certo que Alberto Núñez Feijóo é unha persoa que ten unha moi boa imaxe no Estado, lastrada, tamén é certo, e non tan impecable como no ano 2009, tamén é certo que xa non é o varón que sistemáticamente amplía electoralmente as súas vantaxes. Hai que recordar que a caída en número de votos empeza xusto despois das eleccións que gana Mariano Rajoy. No ano 2012 o Partido Popular, como ben dixo Diego, amplía diputados, pero tamén é certo que perde 125.000 votos. Porque tamén houve máis abstención e máis reparto de votos. Sí, pero o certo é que... Se non me lemo mal, houve tamén unha porcentaxe maior de... Sí, o tema é que PSOE e BNG perderon máis que a vos. Entón, efectivamente, non sumaron... Pero despois chegan as municipais, no que o Partido Popular ten o seu peor resultado en número de votos en Galicia dende que existe o Partido Popular, por lo tanto, bueno, é un varón con moi boa imaxe, certo, pero xeran non con unha imaxe impecable, como foi durante moitos anos, e é evidente, non estou descubrindo nada que non se saiba xa. En todo caso, que tamén cumpliría, e con isto remato, dicir que mentres estea entre nós, que actúe como que é, non? Como que é o presidente deste país. Marinar, que se nos amamos. Ia a comezar co que acabou David, que a min pareceme que cada persoa pois é libre de facer política onde queira, pero é que neste momento Feijóo ten a responsabilidade de ser presidente da Xunta de Galicia, entón é o que debería dedicar a meirande parte dos seus esforzos e a votar onde corresponde por Galicia, apoiando a Galicia, apoiando os intereses de Galicia e preocupándose polo que está pasando en Galicia, porque nunha situación de crise en que Galicia está peor, antes comentaba Adrián, que o resto
do Estado, pois esa debería ser a principal preocupación de Feijóo. Eso, bueno, eu diría nese senso que estes días firmouse varios acordos neste caso coa banca e tamén coa Caixa Rural co Banco Rural para loitar contra os desafiamentos en Galicia, non? Por lo tanto, eu sí creo que se está preocupando polas cuestións que en as mareas das eleccións, non? Que obligaron a... Se o fai ben é pola marea, ou que non. Pois dicía o responsable de Cáritas de Galicia. E que conste que nós en Novas Xeracións yo reclamamos públicamente o sábado pasado nun rolda de prensa. Pois dicía o responsable de Cáritas en Galicia que está sorprendido da boa acollida que está tendo na Xunta dentro das eleccións municipais. E iso con bastante tranca. Exactamente. O de Caixa Rural... Se nos acusa tamén o Partido Popular de non traballar con Cáritas, entón mal vamos. Non, digo iso o responsable de Cáritas, non o digo eu, Dios me libre, nunca mellor dicho. Foi a frase do programa. Por iso digo, hai que xa por pero bueno, en confianza. Pues con esta frase vamos a despedir, eu creo. Eu creo que sí, Por hoxe. Que tal, Diogo? Moi ben, a verdade que ben, se algún pensaba que iba a facer de Paco Maruenda, bueno... Xa dicimos fora de cámaras antes que estábamos seguros que eso non ia acontecer. Pero vamos, que estou encantado de estar aquí, bueno... Afortunadamente hai máis nivel que o de Paco Maruenda. Despois do de hoxe, podese dicir, non? Que nada, que estou encantado de estar aquí, colaborando con vos, e aparte que me deis a oportunidade. Mais somos ben descoñecidos. Exactamente. Somos de os dous. Compartimos vila, con Adrián Corparto debates de vez en cando, e se nota sana porque nos interrumpimos xa de vez en cando. Vos coñecedes, vos non, porque tedes aí algo entre vos. E, bueno, é un placer, a Disa xa coñecía tamén do Twitter, e sei que como xornalista, e agora coñezo a Marileres, bueno, é un placer estar aquí con vos. Espero que, como se suele decir, longa vida a Hermandade de Televisión. A ver, longa vida. Gracias aos 4. Pois ata aquí deu de sí o afiando a agulla deste mércores, creo que dixen martes ao principio, deste mércores. Mañá xoves, máis contidos, máis análisis aquí no Afiando Agullas, 10 menos cuarto. Moi boa noite.